Ben agora o quinto relatorio, os Rexistros Galegos de Adán Lomax, 1952, unha fonte para o estudo da música de tradición oral. Ponente Lucía Comesaña. Lucía é titulada superior na especialidade de instrumentos de música tradicional e popular polo Conservatorio Superior de Música de Vigo. Ten un máster en patrimonio musical, está estudiando tamén estudiou zanfona, estudia clarinete actualmente, en fin, un historial amplo. E tamén ten diversos premios en concursos de música tradicional e folk. Tamén esta versión súa investigadora que nos vai presentar hoxe. Bueno, boa tarde a todos. Agradecer á Asociación de Gaiteiros Galegos que me convidara a estar hoxe aquí a presentar un pouco o traballo de investigación, porque penso que todos os que de algún xeito investigamos tamén nos gusta darlle visibilidade ao noso traballo, non? E agradecervos a vos que sigades aguantando aquí despois de tantas horas, non? Ben, por que investigar ou traballar sobre os rexistros de Lomax? Eu estaba facendo, como ben presentaron, un máster en patrimonio musical, estaba na Universidade Internacional de Andalucía. Bueno, eu tiña ganas de facer un traballo fin de máster sobre algo do que eu tiña relación dende sempre. Eu son gaiteira dende moi nova e, dende logo, gustábame poder presentar sobre un pouco algo do noso. Pero, bueno, había un problema. Había unha materia dentro de musicoloxía e a maioría dos profesores, 4 profesores, 3 deles especialistas en flamenco, música andalusí, etcétera, etcétera. Claro, era complicado tirar por ese campo, pero vi un profesor da Universidade de Oviedo, do Departamento de Musicoloxía, José Antonio Gómez, comentei a idea de poder facer un traballo sobre os rexistros de Lomax e o certo que me animou e foi o meu titor, e así foi a primeira parte deste traballo de investigación. Bueno, unha vez feito ese traballo, tivo que ser un traballo cativo con unha parte pequena dos rexistros, por unha cuestión de extensión do traballo, apareceu a convocatoria dunha beca do INAEM e, presentei-no e tiven a sorte de resultar becada e poder facer máis extenso o traballo. Bueno, vou empezar a presentalo. Antes de nada, xa o que é a primeira diapositiva, incluín esa fotografía porque hai que dicir que Lomax nos sitios nos que estivo retratou todo o que vía e temos a sorte de que dentro do arquivo hai moitas fotografías e esta, dende logo, é do seu paso por Galicia. Ben, por que son importantes estes rexistros? Bueno, calquer música, calquer grabación de campo, sobre todo canto máis antiga sexa, pois ten moito valor, non? Porque as cousas se van perdendo durante o tempo. Dende logo, e o máis importante desto é que son fontes primarias, é dicir, estamos traballando coa informante, casi, o informante de primeira man. Non é como nun cancioneiro que iso é unha revisión do transcriptor, non? É o seu punto de vista. Nas grabacións traballamos directamente coa fonte original. Entón, dende logo, iso é un dato importante. Por outro lado, o que dicía antes, a antigüidade das grabacións, neste caso son 65 anos, é outra das características importantes, porque probablemente sexa o volume de rexistros de campo realizados en Galicia máis antigos, está falando dun campo numeroso, non? Seguido despois, igual dos rexistros que realizou Dorothy Schubart, probablemente sexan os máis importantes. Isto, claro, sin contar cos arquivos privados que haxan nas casas de toda esta xente que realizou recollidas de campo, sobre todo folcloristas ou xente de grupos tradicionais, probablemente haxa moitísimos rexistros dos que, claro, non temos acceso, pero do que temos acceso, pois este probablemente sexa o máis antigo.
Ao tratarse dunha cantidade grande de rexistros, podemos sacar conclusións que nos valan para falar en termos xerais da música tradicional. Entón, son en total 91 rexistros, bueno, 91 dos que se ten constancia, porque despois explicaré de onde salen eses 91, aínda que revisando notas de campo de Lomax, atópanse textos de cancións das que non temos constancia nos rexistros. O que nos leva a pensar é que realmente houbo moitos máis rexistros que non se conservan ou non se sabe onde están. O que están registrados, o que están en dominio público son 91. A calidade das grabacións tamén axuda no traballo de investigación. Hai que contar que estamos falando do ano 52, non era fácil ter gravadoras que realmente tiveron unha calidade boa, pero este home viu con un aparato enorme de última generación daquela, e iso axudou a que realmente as grabacións sean de boa calidade. E o que é máis importante é ter accesibilidade aos rexistros. Están todos nesa página web, que onde está todo o rexistro, todo o arquivo, de Lomax, todas as grabacións que realizou ao longo do mundo, un arquivo inmenso que eu, os animo a que consultedes. Non só están 91 rexistros, senón que de cada rexistro hai varias tomas falsas, hai conversacións con informantes, dende logo, non só en cuestión da música galega, sino de calquera cultura que naquel estivo, naquel recolleu, hai moitísimo material. Así que o que este interesado, dende logo, que busque por aí, porque iso é unha xoia, poder ter accesibilidade a ese arquivo. Ben, o obxectivo do meu traballo con estes rexistros, por un lado, é a súa transcripción. Por que transcribir os rexistros? Pois sempre está ben poder plasmar o que se escoita, non só polo feito de plasmalo, sino por poder reproducilo, poder estudialo. Despois do traballo de transcripción, houve un traballo de localización nunha serie de cancioneiros que son representativos dende comezos dos primeiros cancioneiros, é dicir, a partir da segunda mitade do século XIX ata a actualidade. Non están todos, pero é unha cantidade considerable. Seguiremos traballando noutros cancioneiros, é moito material o que hai que buscar. Por qué? Por que buscar en cancioneiros? Por un lado, para buscar as diferentes variantes de cada un dos rexistros, de cada un dos ítems, tanto a nivel completo, é dicir, que atopemos a peza máis ou menos coas súas variantes, pero que sexa a música, a melodía e a letra igual, que sexa só a melodía ou que sexa só a letra. Iso o que fai é que ao final sexa un volumen de ítems considerable. E, por outro lado, a localización nos cancioneiros o que nos leva é a saber o grao de difusión desa música na xeografía galega. Galega en principio, porque ás veces espállase máis, non? E a terceira parte do traballo é a análise das pezas. E a análise das pezas o que nos leva, unha vez realizado de todas as pezas, é a concluir características xerais que nos sirven para aplicar a música tradicional no seu conxunto. Ben, en canto ao estado da cuestión, hai que dicir que sobre as grabacións de Lomax, vou falar do que é España, hai pouco feito. O material de primeira man son a colección de Spanish Recordings, que comezaron a editarse no ano 2001 ata 2007, e aínda non está completada. O que pretendían, sobre todo Judith Cohen, que é a responsable das grabacións de Lomax en España, era publicar as grabacións, unha
selección de grabacións de cada un dos sitios donde estivo Lomax, pero ao final non se completou. Quer dicir, de Galicia sí, foi publicado no 2001, ten textos de Luis Costa, que tamén nos dá un pouco de información sobre o traballo de Lomax en Galicia, e realmente, ou polo menos do que eu investiguei, non hai máis traballos en Galicia en canto o traballo de Lomax. Fora de Galicia, hai artigos, aparte dos textos das grabacións, das publicacións das grabacións, hai unha serie de artigos, sobre todo enfocados á zona de Castela e León e Castela-A Mancha. Algúns están publicados na revista de folclore, que falan un pouco, máis que nada contextualizan a situación política do momento, que trabas tivo Lomax, que se atopou Lomax no seu traballo, que foron moitas, e, bueno, un pouco falando os informantes, pero non vai máis alá. O que é musicalmente falando non tratan ese tema. E despois está este documental, Lomax de Soundhunter, que está feito no 2004, é un documental realmente interesantísimo. Algo morreu aquí. Sí, pode ser. Bueno, como vos iba dicindo, este documental o que fai é unha serie de reporteiros volven a algúns dos sitios onde Lomax estivo grabando e, curiosamente, aquí salen un par de zonas de Galicia, salen Corcubión e o Canizo na Gudiña. O que fan é buscar eses informantes que no ano 52 traballaron con Lomax e expoñen esas grabacións deles mesmos e eles comentan un pouco a súa vivencia con el, a súa experiencia. De feito, despois veremos un anaquiño pequeniño. Dime, sí. Foi o ordenador que parece que quedou sin batería ou algo? De feito, Lomax cando chega a España, que, bueno, xa vou iniciando un pouco o tema, non? Lomax non quería vir a España, realmente, pola situación política do país, non tiña interés ningún. Que pasa? El quería facer unha colección de música tradicional o máis grande posible, co selo Columbia. Un requisito do selo Columbia era que viñera a gravar a España. Ainda que non quixera, entón o que fixo foi aproveitar que había un congreso sobre folclore en Palma de Mallorca en xuño do 52, e había tamén un festival de folclore organizado pola sección femenina. Entón a súa idea era solo ir a ese festival e aproveitar, gravar o que puidera, e aí se acabou. O que pasa que despois, ao final, claro, gustoulle máis do que el pensaba. Que pasa? Ese congreso de folclore estaba coordinado por Marius Schneider, que era un musicólogo alemán que traballaba para o réxime, que era nazi. E ese foi o que lle fixo a vida un pouco complicada a Alan Lomax, porque realmente non estaba interesado en que este home viñera aquí, porque unha cousa é que o réxime, un pouco que falaban pola mañá, non? Fixera do folclore o que lle interesaba, este señor ia recoller realmente o folclore, non, a música tradicional en si mesma, sin pasar por ningún filtro. Eso realmente non interesaba. Entón, a Guardia Civil estivo detrás de Lomax todos eses meses, e Marius Schneider xa lle dixo dende o primeiro momento que lle iba a poñer moitas complicacións. García Matos estaba un pouco metido aí tamén, entón igual viu por aí a cousa. Como non lles interesaba que Lomax estivera traballando, igual eles empezaron. De feito, Schneider ten tamén unha colección de non sei, ten un cancioneiro, ten algúns temas galegos e, bueno, de España. Entón, igual veu dado por aí. Chama a atención que 52 estuvo Lomax, ao 55 creo que foi o de García Matos. García Matos fixo... Pois debe ser por aí. Non te podo dicir, sabes, pero tería a súa lógica. Vai indo xa. Sí. Gracias.
Ah, vale, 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 vale. Si non, non te vexo, tapame isto. Vale, perdón. Bueno, antes do que era a chegada a España, era un pouco falar de Lomax, tedes aí as súas datas, ele era tejano, ele era filólogo e aos 18 anos pois, decidiuse co seu pai, que era John Lomax, era folclorista, a facer traballo de campo polo sur dos Estados Unidos. E, bueno, aí, claro, descubriu un montón de lendas. O seu traballo nesa zona realmente é o que o catapultou a fama. Pero xa a partir dos anos 50 veuse a Londres, estaba traballando coa BBC e foi cando empezou esas grabacións para a súa colección de música tradicional a nivel mundial. E foi aí cando lle exixiron, se quería continuar con iso, vir a España. Esa era a colección que estaba facendo. E aquí está o que dicía eu do Festival de Palma, o Congreso Internacional de Folclore, que estaba coordinado por Marius Schneider. Despois estaba o festival, que estaba organizado pola sección feminina. E por que poño eu dos tempranos de Irís? Porque nese festival participaban os tempranos de Irís, probablemente coa sección feminina da Coruña, que, bueno, eu non atopei o dato porque hai unha tese sobre a sección feminina da Coruña onde aparecen todas as actuacións. Esa non está rexistrada, aínda que, por lógica, os tempranos acompañaban a sección feminina nesa época, e o festival era coordinado pola sección feminina. Non o podo asegurar, pero, dende logo, tería a súa lógica. E aí, Lomax grava cinco pezas que están tocadas polos tempranos de Iris. Bueno, aí o podemos ver no Festival de Palma, unha das súas fotos de que está no arquivo, e a gravadora iso que ten aí nesa cadeira enfrente. É interesante, hai aquí unha cita de Lomax que está recollida na publicación das grabacións asturianas que recolle Judith Cohen. Vou vola ler. Di, durante un mes o más yo andaba de manera errática como si estuviera mareado por insolación, por la belleza solemne de esta tierra, casi enfermo por causa de la vista de este pueblo noble, azotado por la pobreza y por un país gobernado por la policía. Me enteré que en España el folclore no era mera fantasía o recreo. Cada pueblo era un sistema cultural discreto, donde la tradición empapaba cada aspecto de la vida. Y era precisamente este sistema de costumbres tradicionales, a veces incluso paganas, que habían servido de armadura espiritual del pueblo español contra las muchas formas de tiranía que habían sufrido en los siglos. Era en su patrimonio de folclore que los campesinos, los pescadores, los muleteros y los pastores, a quienes conocí, encontraron sus modelos para aquel comportamiento noble y aquella sensibilidad a la belleza que les hicieron ser amigos tan satisfactorios. Aquí deixa claro Lomax por que ao final se queda en España, cando a súa idea era simplemente gravar os grupos do Festival de Palma. Ao final está 7 meses percorrendo España, o que comentaba antes, coa Guardia Civil detrás del, por uns camiños intransitables, con moitos problemas de, bueno, que decir que luz eléctrica, auga, xa sabemos como estaba España no ano 92. En novembro dese ano chega a Galicia e comeza as súas grabacións en Corcubión, continúa en Fisterra, isto empeza pola provincia da Coruña, vai baixando, sigue pola provincia de Pontevedra e vai ao Ío, e continúa por Xuste. Bueno, o que estades aí é o número de ítems diferentes que grava en cada pobo. Iso non quere dicir que sexa o total de rexistros, é dicir, de cada rexistro igual varias tomas, o que comentaba antes, pero diferentes son eses.
E xa na provincia de Ourense, pola provincia de Lugo non pasa, ou polo menos non hai constancia, pois xa a partir do 26 de novembro ata o 3 de decembro está en Ribadavia, en Faramontao, Sobrado do Bispo, Luintra, Solveira, Ourense, Cidade e Paredes en Leiro e no Canizo. Do seu paso por Galicia consérvase na Biblioteca do Congreso dos Estados Unidos todo un diario que ainda estou aí pensando en traducir porque está en inglés, coa súa experiencia en cada unha das súas paradas e coa xente que non só cos informantes, sino con aqueles colaboradores que lle axudaron a chegar aos informantes. Vou expoñer agora un anaquiño do documental que dicía antes. Aquí aparecen 3 mulleres de Corcubión. Isto está grabado está publicado no ano 2002, as grabacións, supoño que serán un pouco anteriores, ou 2 anos anteriores. Está en Corcubión, elas están escoitando a elas mesmas no ano 52 e explican un pouco, falan un pouco da súa experiencia con Lomax. Era muy cariñoso con la gente, era un señor educado. Se notaba en la manera que tenía de hablar y de explicar las cosas y todo eso, que era un señor bueno, sabía tratar muy bien a la gente, se explicaba mucho. Pues cuando estábamos todos juntas, el señor que nos pidió que se cantara para ir a grabar, pues nos puso todas en fila. Primero cogió la voz de una, después de otra y después la última, que era yo. Y entonces empezamos todas y él pidió que hubiera una voz que le levantara. Y la que más levantaba era yo. Era más joven, claro, ahora no levanto. ella cantaba muy alto, pero yo cantaba, porque yo cuanto más alto canto una persona, pues yo subo más la voz. De todos arruinamos, de todos arruinadas, que sigo pintando de todos los mozos lloramos, que si algún día casamos ha de ser nuestro lugar. Vale, a miña sorpresa foi descubrir por que era un señor tan bueno, como dicía esta muller. Igual non é só por iso, pero buscando o que dicía antes na Biblioteca do Congreso dos Estados Unidos, atopeime con isto. Non sei se ledes venden de aí. Arriba pon a dirección de Lomax en Londres e despois di: estimado señor Lomax, en virtud de su pago nominal de 200 pesetas, tiene usted mi autorización para publicar en su álbum de música folclórica española, que forma parte de la serie educativa de la Librería Musical de Música Primitiva y Folclórica, la canción Cante de Arriero, ejecutada por Emilio Soto, coa firma de Emilio Soto. Atopei 2 autorizacións desta. Eu non sei se a todos os informantes lle pagaba 200 pesetas, pero 200 pesetas no ano 52 era un pastizal. Cuidado, por iso é un señor moi bueno, educado, bueno. Pero nese tempo que se vendían discos, os dereitos do autor generaban moito máis que 200 pesetas e unha birria se o disco se vende. Home, son moitos informantes, tamén.
Pero é unha canción. Bueno, sí, unha eso- canción genera moitos dereitos, sobre todo que temos en Pois sería iso. Solo atopei 2 autorizacións, eso é o que teño que dicir. eso que libera dereitos de autor, que é o que está facendo, es autorizado. Sí. Vamos a poner o republicano. Dende logo, a min chamoume moito a atención, non sabía disto, foi unha sorpresa. Ai, sí. Sí, solamente un comentario. Sí. Yo trabajé con Ana Lomas y con Judith Cohen Ujú. en la edición de los materiales asturianos de Ana Lomas en el Museo de Asturias. Sí. Y uno de los requisitos que nos puso Ana Lomas, que es la que tiene todo el archivo, la que Sí. fue en Cultural Equity, Sí. era que todos los informantes vivos que quedaran de Ana Lomas, los que participaron en las grabaciones en Asturias del año 52, recibiesen por lo menos la compensación de que se les mandase un disco, porque su padre siempre por el sistema a todos los informantes que había trabajado con él les mandaba algo. Ajá. Y de hecho yo creo que eso ahora es ley en Estados Unidos, o sea que por ley tienes que pagar a tus informantes. Pois igual, entonces, sí. Igual todos recibiron, entón, esa cantidad de 200 pesetas. Eu entendo que sí, dende logo, pero solo apareceron 2. Sí. Unha dúbida, non sei se o objetivo dele era quitar unha representación, porque en cultura de cada región, pues para quitar unha representación que sexa válida e que sexa consistente, teria que facer unha muestra ben feita dos lugares nos que obter estes datos. Como facía el? Por que paraba neses lugares? Ou por que non paraba noutros? Probablemente polos colaboradores que tiña. É dicir, por exemplo, aquí está Filgueira Valverde ou esta xente deste tipo de ámbito que eran os que dicían, mira, pois vai aquí, vai alá. De todas as xeites, el colleu o coche, foi coa súa asistente e empezou a recorrer camiños. Hai que dicir que tamén estivo nas cidades. Que pasa? Non hai rexistros das cidades. Das cidades me refiro a cidades grandes. Falo de Coruña, falo de Vigo, falo de Pontevedra, sei que estivo... Da única cidade está Ourense, pero nas outras estivo. Que pasou con ese material? Non o sei. De momento non o sei. Iso non pouco máis ben a vontade dos colaboradores que... Eu entendo que sí, claro, que estaba guiado por eles. Agora, se a maiores, porque aí estamos falando de aldeas, non? Se a maiores el unha vez que empezou a tirar, dixo, paro aquí e aproveito, non o sei, pero eu entendo que un pouco de todo. Entendo que os colaboradores normalmente o que fan é levar as cidades. Sei que en algún dos seus escritos, pois eso, fala que fulanito de tal levou unha Pontevedra e en Pontevedra estivo co coro non sei canto, a ver, un exemplo, agora mesmo non é... Unha planificación previa de... Non. Fiel desta marca, teña que visitar... Non. Ou polo menos eu non teño constancia diso. Sí? Bueno, e unha vez feita esta introdución, imos falar dos rexistros en si mesmos. Quer dicir que os rexistros maioritariamente son vocais, nunha proporción moito máis grande. Rexistros instrumentais só hai 17 e o resto son vocais. O que dicía antes dos 91 rexistros, falaba de 5 rexistros feitos no Festival de Palma de Mallorca. Son 85 os que grava aquí, en Galicia, pero hai un rexistro que está localizado en Sanabria, que eu incluín porque está en galego, é un canto de maio. E, curiosamente, un día cun mestre de etnomusicoloxía no Conservatorio de Vigo, Julio Alonso Monteagudo, eu comentei, estábamos falando das grabacións, e comentei, mira, pois hai este canto de Sanabria. Eu puxe e ele me dicía, ese canto cantábamos nos de pequenos cando facíamos os maios. Iso quere dicir que ese canto estaba en Sanabria, pero tamén estivo en Redondela. E entón sí que me pareceu que tiña que estar incluído aquí. A clasificación dos rexistros en cantos vocais, hai cancións do ciclo vital, falaba antes Xerardo un pouco deses ciclos, non? No que era o ciclo vital son 7, 3 son cancións de cantos de berzo ou arrolos e infantís ou de xogo, sobre todo de roda, son 4,
Do ciclo festivo anual son 8, 5 de Nadal, bueno, con Nadal incluo Nadal, Aninovo e Reis. De maio hai un, que é ese de Sanabria, e despois hai 2 cantos de San Xoán. Cancións de traballo, de labor, son 15, e según o tipo de traballo, hai 3 relacionadas ca sega, 3 relacionadas co vendima, 4 co liño e 3 son cantos de arrieiro. Despois, o tipo de cancións de desafío e parrafeo, pois son 4, 3 de desafío e un parrafeo. E despois o resto de rexistros temos cancións narrativas de tipo romance, 4, cancións de ruada 2, e despois xa o resto de cancións, sigo falando de música vocal, non teñen función específica, son 34, e segundo o ritmo, pois dividímolas en muiñeiras e variantes, con variantes, bueno, falo de ribeiranas, son 6, xota e variantes, pois estamos falando de xota, estamos falando de foliadas, son 14. Ritmos combinados, me refiro que igual nunha sección hai unha muiñeira, noutra sección unha jota, volva a muiñeira, dese tipo hai 2 rexistros, e despois alalá e outros cantos de tipo libre son 12. Unha pregunta. Sí. E non hai un canto de canteiros, polo menos? Sí, pois se me colou. Ese está na publicación. Sí, non, pois despois, bueno, se me colou. Sí, hai un canto de canteiros, efectivamente. É de Faramontaos, sí. En canto aos rexistros instrumentais, a maior parte son, bueno, estamos falando de gaita, música para baile, son 13 ítems, están sobre todo eses 5 rexistrados en Palma de Mallorca, despois están uns de Ribadavia e outros do Canizo, son os únicos que hai de gaita. Son muiñeiras e variantes, xotas e variantes e un paso dobre. Iso en canto a música de baile e outros xéneros, hai unha alborada, un pasacorredoiras, unha marcha e despois está un toque de chifro que é o único que non está interpretado por gaita. Ben, en canto ao toque de chifro tamén está registrado con o nome Alborada de Vigo. Este ten que quere un capítulo especial, que dicir que Lomas o grava en Faramontaos non. En Faramontaos yo grava a un castrador, José María Rodríguez, aquí temos a foto, que de feito é a foto que está na portada da publicación, e imos escoitar un anaquiño, e con un anaquiño tamén da transcripción, e desescoitalo. Escoitad atentos. Ben, pois resulta que no ano 62, isto é só un anaquiño, non está completo. No ano 62, un tal músico de jazz, Miles Davis, lanza un disco, Sketches of Spain, e ten unha pista, un dos temas, do que a xente pensa que ten unha orixe peruana, que está relacionada coa música peruana, cousa que non tiña moito sentido porque realmente era un álbum inspirado en música española. Bueno, pois ides escoitalo, tamén un anaquiño, a ver que vos parece.
non sei se ten moito de peruano, pero dende logo é clavado. É clavado. Así que... O caso é que... Bueno, ao final se tivo constancia de que Miles Davis nos anos 60 tivo acceso ás grabacións de Lomax. E está claro que tivo que coller de aí esta melodía que versionou despois. Sí, sí. E hai que dicir que, bueno, o toque de chifro de José María Rodríguez foi o único tema español que estivo incluído nunha das recopilaciones que se fixo del, que era de Alan Lomax Collection from the American Folk Life Center, e a única española foi este toque de chifro, que igual é o máis coñecido de todos os rexistros. Unha cousa Sí. que ten que ver con isto de Miles Davis. No ano 55, eu penso que no ano 55, porque non o comentaxe, se mellor vas a comentar logo, editouse en Estados Unidos un disco de música galega de Informantes, delas, non? De Londres. Claro, o que ven sendo... Claro, a primeira recopilación que fixo foi para editar, foi esa que dices. Eso foi nos anos 50, seguro. Pois, No catálogo pon que non se sabe exactamente. No 53. Entonces, é curioso, non sei se ti tamén tes constancia, eu creo que non corresponden cos que se editaron aquí no século XIX. Eu ese non o teño. Sei que o toque de chifro sí que está. Está no do 53, está no do 2001. Que che vai a decir porque eu sí que o teño. Ajá. Eu teño ese disco, que eu creo que ese disco ademais é o primeiro disco editado de informantes galegos da historia, creo. Pode ser. Dende logo pode ser. E ademais é curioso porque non corresponde cos que despois editaron na Lomax colección no 2001. Entón, digo eu que seguramente Miles Davis tiña ese disco directamente. Sí, ou o disco ou directamente acceso ao arquivo. Pois sí. Bueno, e agora xa falando do traballo de transcripción de todos os rexistros, a metodoloxía que empreguei para esas transcripcións está baseada, por un lado, na normativa que fixo unha comisión de expertos reunida baixo os auspicios da UNESCO, e outro é dos musicólogos da Escola de Berlín, bueno, Escola de Musicoloxía Comparada, o primeiro, o que é os inicios da musicoloxía, que eran Abraham e Hornbostel. E entón, segundo os parámetros para a transcripción, é algo parecido un pouco ao que fixo Dorothea Schubart no seu cancioneiro. Non en todos eles, hai algunhas cousas diferentes, pero, bueno, por exemplo, a utilización do pentagrama está recomendada tanto polos expertos como por Abraham e Hornbostel. A armadura só se inclúen as alteracións que aparecen, o sea, as alteracións que ten a peza, e no rexistro propio, é dicir, hai que intentar evitar liñas adicionais. Se temos un mi de primeira liña, non imos a poñer o bemol no cuarto espacio, sino que imos colocar o bemol na primeira liña. Sempre as alteracións son as que aparecen sin poñer máis e na altura propia. Despois, a clave, recomendan o emprego da clave de sol para as voces femininas, a clave de fa para as voces masculinas, e no caso de que haxa voces mixtas, se pon a clave da voz que inicia o canto. O ritmo, en canto ao ritmo, recomendan colocar algunha indicación de compás, porque aclara moito certos aspectos. No caso de ritmo libre, pois non se coloca. En todo caso, algunha liña divisoria para separar seccións ou frases. En canto ao tempo, é importante poñer unha indicación metronómica.
ou, no caso das pezas de ritmo libre, poñer ad libitum, porque os termos do tipo alegro e estas cousas non son realmente precisos. Entón, indicar exactamente o tempo. Na altura de sons, máis que nada se refire á flutuación, cando temos unha nota que está sobre o cuarto de tono, que non está exactamente na súa altura temperada, pois iso se indica cunha flechiña, é dicir, se está un pouco máis alta, unha flecha cara arriba, se está un pouco máis baixa, unha flecha cara abaixo, sempre enriba da nota, e no caso das notas que non teñen unha altura determinada, pois se sinala ou sin cabeza ou cunha cabeza en forma de X. As respiracións se colocan tamén no pentagrama para separar frases e un pouco tamén de acordo a respiración dos informantes. A conservación da altura, hai que dicir que hai dúas correntes. Por un lado, como a de Eduardo Schubert, é transportar todas as pezas a sol. Por outro, está o de conservar a altura orixinal. Eu optei por esa, que é un pouco a que é a da Comisión de Expertos, porque se recomenda a transportar a sol cando se fai un traballo de comparación. Entón é moito máis cómodo transportar todo a mesma nota, cunha mesma nota central. Pero cando se trata de transcripción por transcripción, pérdese a esencia, ou eso que din eles, a esencia do rexistro orixinal. E despois, en canto ao texto, simplemente colocarlo debaixo da nota correspondente e non hai máis cos. Despois o resto é utilizar o sistema de transcripción da música académica. Ben, cada transcripción de cada rexistro, o que fixen foi, primeiro, acompañada dunha ficha de datos importante. Por un lado está a localización do rexistro, a data, o informante, que non todos aparecen identificados no arquivo, a referencia dentro do arquivo, a duración e o xénero. En canto a referencia, neste caso, só hai un corte, unha pista, non? Pero nos que teñen varias tomas, pois están todas indicadas, inda que sexan as falsas que só teñen dúas frases, están realmente todas indicadas. Imos escoitar unha transcripción da melodía. Isto pasa con algúns rexistros que están cortados, entón non se pode completar a transcripción. De todos os xeitos, en canto a transcripción do texto, está o que atopamos, nin máis nin menos, inda que a copla ou a estrofa que ven na repetición xa coñecida, o que está escrito na transcripción exactamente o que podemos escritar no rexistro. Entón, agora ven o que sería a búsqueda nos cancioneiros para buscar eses ítems que teñen relación cos rexistros. Un exemplo, estes dous atopados no Balegai. Por un lado temos o de arriba, no que temos que coincide
a melodía e a letra, estamos falando do texto, da segunda copla, que é o que está incompleto, pero, bueno, axúdanos a comparar e a dicirme, máis que nada, a poder ver ese grado de, o que falábamos antes, de espallamento. E o segundo exemplo, pois, é o texto solo. Os cancioneiros que consultei, o que falaba antes, unha mostra un pouco de toda esa marxe que hai dende a segunda metade do século XIX ata agora. Evidentemente hai moitos máis cancioneiros, hai moito máis onde buscar, pero, bueno, é unha mostra grande. Algúns teñen máis importancia que outros, algúns teñen moito máis volume de transcripcións que outros, pero, dende logo, hubo moito material aí atopado. En canto aos resultados da búsqueda dos cancioneiros, hai que decir que de 62 dos 91, que son 59 vocais e 3 instrumentais, completos, é dicir, nos que se atopara a melodía co texto, non quero dicir que sexa tal cual o rexistro, sempre hai algunha variante, sobre todo da altura, de ornamentacións e estas cousas, pero foron 12. Despois, rexistros dos que atopara, por un lado, a melodía, e por outro, o texto, é dicir, independentes, 18. Nos que atopara só a melodía, 5, e nos que atopara textos, esos son a maioría, porque as coplas están moito máis extendidas, foron 38. En canto ao grado de espallamento xeográfico, pois hai que dicir que realmente o espallamento é grande. Xa vedes aí, nun mínimo de 2 provincias atopamos o 85,5% dos rexistros, 15 en 2 provincias, 11 en 3 que se estenden a León, Zamora, e 27 nas 4 provincias que tamén se estende a León. Os casos de León e Zamora son os que están recollidos no Dorete Xúbar, que é o cancioneiro que se estende un pouco máis alá. Isto que nos leva a pensar que, dende logo, coas vías de comunicación que eran precarias na época e que había ausencia de medios de comunicación, a música tiña que ter un papel fundamental na vida cotiá, porque senón sería moi complicado que se espallaran deste xeito tanto as melodías como as letras. E agora xa, falando do que da análise, non sei como vou de tempo, da análise da análise das pezas, dos rexistros, en canto ao ámbito, primeiro, sobre todo, vou falar da música vocal, o ámbito, o que ten maior número de, o ámbito que máis está empregado é o que ten unha extensión dunha oitava. Sobre todo, estamos falando dun ámbito auténtico que é aquel que comeza na nota central, na nota principal, se estamos nunha escala de do en do, e que ten unha oitava. Bueno, iso é como están divididos, xa non me paro con iso. Un ámbito estreito que é dunha quinta ou inferior son 25. O ámbito plagal, é dicir, no que a nota central é esa nota que falábamos no caso de do, que baixa ata a quinta inferior e sube ata a quinta superior, hai 9 ítems. E no ámbito mixto, que é unha combinación do plagal e do auténtico, 3. E xa despois hai casos nos que hai varios ámbitos, porque cada sección ten unha escala diferente, entonces cada ámbito se corresponde a unha sección. Nese caso son 8 ítems. Na música instrumental, pois a maior parte ten un ámbito auténtico dunha oitava, ou da oitava que se lle suma a sensible, porque estamos falando de música para gaita. En canto aos outros, hai 2 casos, un é o toque de chifro e outro é outra peza da que falarei nun momentiño, e despois está o ámbito estreito. En canto ás escalas,
a máis empregada é a escala maior, que son 27 ítems. Estamos falando, claro, de acordo ao ámbito de antes, non sempre aparece a escala completa, sino a partir de 5 notas podemos falar de tonalidade maior. Xa a música modal, moita máis da que pensamos. Está o caso da música frixia, que, da escala frixia, que moitas veces non nos damos conta de que está aí. É dicir, na música vocal é moi evidente, pero a veces esa música vocal a levamos ao terreo instrumental e a tonalizamos inconscientemente. Se nós temos o que é unha típica voz de arriba nunha peza de gaita, que empeza en mi, sube ata si e chega a mi outra vez, pero nunca aparece un do, se lle metemos un ronco detrás, iso non sona do maior. Estamos falando que non ten unha voz de abaixo. A peza é mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, re, mi, fa, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi. Non hai un do en ningún momento. Non me refiro a este caso concreto, pero algo parecido, non? Entón, se lle metemos un ronco detrás, xa temos un do. Ese do nos suxire unha escala maior. Pero, no caso das melodías que foron collidas da música vocal, ese do non existía. Entón, realmente, estamos falando dunha escala frixia. E digo isto porque hai un caso no que hai un informante que está cantando e se acompaña dunha guitarra, fai un acompañamento armónico. A voz, a melodía da canción é frixia porque as notas que utiliza, o que falaba antes, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi. Pero, sin embargo, o acompañamento da guitarra é un acompañamento nunha escala maior. E o que está facendo un pouco esa función, o mesmo que fai a gaita, e está metendo esa pedal ou esa nota principal que realmente non existe na escala original da peza. E iso é algo que ás veces non somos conscientes. Utilízase moito o feito de meter unha voz de abaixo e meterlle a terceira de abaixo e xa nos completa e nos leva á escala maior. Pero non é original. Outro exemplo curioso en canto a unha escala, un rexistro con escala frixia é este, toda a peza, sí? E non podes estar pensando que estás facendo un dúo? Que hai xente que canta a voz de dúo. Sí, pero... Que é o caso que está facendo o guitarrista ese? Non, realmente non hai dúo. Pero se a armonía estaría nunha terceira abaixo... Pero eu creo que é unha cuestión de... Claro, eso é porque nós temos un oído tonal xa. Estamos educados na tonalidade. E todos pensamos iso, realmente. Usas o término tonalidade, técnicamente digamos que non se debe usar, pero bueno. Bueno, sí, a ver, estamos falando de música modal, é certo. Non temos unha idea. Ben, neste caso, toda a peza é frixia, é modal, e, sin embargo, no final de todo, mete un acorde maior, un pouco no mesmo estilo de antes. O que sería mi, de repente, ao final de todo, sona un acorde en la maior. Como? Quen canta isto? Isto, quen canta? Pois uns informantes. Esta vez é do arquivo de Cantidad da Terra, está grabada por Cantidad da Terra. Sí, bueno, pero é un... Sí, pero a ver, é que tamén grabou coros. Claro, non son solo... Sí, de feito esta creo que está grabada en Ourense cidade. Claro, non todos son informantes de aldea, hai un pouco de todo. Vale. Sí. A tonalidade que me extraña. Bueno, seguimos cos resultados xerais. Bueno, hai en tonalidade menor. Digo tonalidade porque despois haberá modos tamén, neste caso porque apareza sensible.
Entón, falamos de 7 ítems. En Mixolidia hai 4, dórica hai 2, temos tricordo e hexacordo, é dicir, nunha escala completa. Estamos falando, según as notas que aparecen, corresponderíase a un tricordo ou un hexacordo. Por que dórica? Porque en moitos casos ese tricordo ou ese hexacordo, en moitos casos non, perdón, nestes casos, en que aí non está especificado, vais acompañando do 7º grado e ten alteración propia da escala dórica. Hai un caso eóleo e despois, bueno, como falaba antes dos ámbitos, hai pezas que, como ter varias seccións, teñen diferentes escalas, e son 8. Na música instrumental, a maior parte son maiores. Hai un caso dórico, está tocado con gaita, pero eu creo que é porque é unha adaptación dun tema vocal, porque de feito se escoita a xente cantar, están cantando a La La, pero de feito creo que está grabado agora por Xavier Díaz, esa mesma peza, unha variante, e entón realmente a gaita adáptase a esa melodía dórica, non é original, ou non ten xeito de ser original para a gaita. E despois, este caso é o do toque de chifro, que sería unha escala frixia, pero ten ese 6º grao alterado, alterado ascendentemente, que non entraría no modelo de escalas que coñecemos. En canto ao ritmo, bueno, 12 teñen ritmo libre, 21 teñen un ritmo medido, pero de carácter declamatorio, non é estricto, de estricto hai 42. En canto a música instrumental, o de ritmo libre sería o toque de chifro e o estricto serían o resto de pezas para gaita. En canto a métrica, isométrica, con isométrica estamos falando da música vocal da medida. Isométrica é aquela que ten un mesmo compás para toda a peza, serían 33 ítems. Principalmente isométricas son aquelas que teñen todo o compás, o mesmo compás para toda a peza, pero igual hai un compás nunha cadencia, un compás nunha cadencia que cambia, simplemente para facer un pouco máis longa. Aí temos 9, heterométrica son 15, é dicir, temos varios compases na peza, e heterométrica, en canto ao cambio de sección, que falaba antes no mesmo que as escalas, é que en cada sección ten un compás diferente, aí temos 6. E na música instrumental medida, principalmente é isométrica, só ten un compás por cada peza. Bueno, a ver se me dá tempo. Estas son as conclusións despois desta análise en canto aos cantos que teñen unha función específica. Canto aos cantos de labor, os relacionados co liño, e estou falando dos que teño dos rexistros cun número mínimo para poder sacar unhas conclusións, os cantos de liño, as relacións co liño, teñen un ámbito estreito, unha escala modal, principalmente frixia, con ritmo estricto, e unha métrica que é principalmente heterométrica. Imos escoitar son anaquiños pequenos. Este é un deles. Os cantos relacionados coa sega de ámbito estreito, igual que antes, a escala é modal, principalmente frixia, o ritmo principalmente libre e son isométricos. Perdón. Perdón, isométrica me refería, son principalmente libres, pero o único que é medido é isométrico. Este é libre.
Ben, en canto aos cantos de arrieiro, o ámbito é principalmente auténtico, a escala tamén suele ser modal, frisia, o ritmo é principalmente libre e o único que non ten ritmo libre é de tipo de métrica isométrica. Bueno, estos son fragmentos, non son os rexistros completos. Vale, os cantos de Vendima parecen moito máis modernos, o ámbito auténtico, a escala é tonal, principalmente maior, ritmo estricto, e son isométricas. Vendima, vendima, dorana, vendima de meu pai. Oinho vai na cabata e o pau na testilla vai. Oinho vai na cabata e o pau na testilla vai. En canto aos cantos do ciclo vital, primeiro os arrolos, o ámbito estreito, tamén a escala, igual que pasaba co liño e a sega, suele ser modal, frisia. O ritmo é medido de carácter declamatorio e a métrica pois é principalmente isométrica. Este niño hermoso que nació de noche quiere que lo lleven de paseo en coche. Este niño lindo que nació de día quiere que lo lleven junto a su tía. Vale. Os cantos infantís de xogo, de roda, como falamos antes, o ámbito é principalmente auténtico, a escala tamén é principalmente tonal, o ritmo estricto e son isométricas. Ui, perdón. Dos minutos. No ciclo festivo anual, os cantos de Nadal, o ámbito é variado, porque son moito máis longos, a escala é principalmente tonal, o ritmo principalmente medido de carácter declamatorio e a métrica é variada. Ben, xa nos queda pouco. As narrativas son de ámbito variado, andan entre o estreito e o auténtico, a escala tamén é variada, o ritmo é principalmente estricto e a métrica tamén principalmente isométrica. Na feira de Sansa Torneno frate me de viño de rile trolas, baile a muñeira brinquei como un neno e con pa pequeno de cosa malla. Ai la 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 la, ai la ai la ai la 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 la, ai la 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 ai la ai la ai la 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 la. Fixemos baile, rompimos bandeiro e os mozos do outeiro viñeron a mí. Mas non me fixen no campo seguida camiña moquiña cos vas filledín. Ai la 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 ai la ai la ai la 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 la, ai la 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 ai la ai la ai la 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 la.
Xa por último, os desafíos e parrafeos, falo só destes porque que dicía antes, do resto non hai suficientes ítems como para sacar características xerais. Neste caso, o ámbito é variado, a escala é variada, o ritmo é principalmente estricto e a métrica é isométrica. Canea que va señora que vai por aquela chan. É unha muller sen rabo con pescado pola man. É unha muller sen rabo con pescado pola man. Querías cantar comigo cantigas a desafío. Querías cantar comigo cantigas a desafío. Terá garganta lixosa e a la di lavar o río. Terá garganta lixosa e a la di lavar o río. Bueno, e agora, se teño un minuto, medio minuto? Sí, no. A presentación de Cano facémola por mail. Nada. Non pasa nada. Simplemente é lervos unha cita dos diarios de Lomax. Eu creo que, para rematar, é o propio. Estaba Lomax en Corcubión na súa primeira noite de grabación. Escribe isto. Manuela comezou a cantar. Juana pechou o seu único ollo e comezou a cantar tamén nunha braiante doce voz que tremía. Maruxa deixounas avanzar unha frase ou dúas, e tres desgarradoras voces resoaban como abaixos, mentres a pandeireta e as castañolas levaban o ritmo. Maruxa levantou a cabeza e sacou da súa xove gorxa un falsete con voz xemida que levou a melodía ao seu punto álxido. Indefensas, famentas, lixosas e farrapentas, estas 4 mozas entoaban a súa música como as cordas dunha guitarra xenuinamente interpretada. Manuela colleu o seu fillo do colo de Pip e inmediatamente se puxo a cantar unha nana galega con voz desgarradora, unha extraña e hipnótica melodía que, mentres era gravada, conseguiu dormir o meniño. En todos os sentidos, esta fora a mellor noite de grabación en España. Este grupo de mulleres terriblemente infelices que paseaban pola rúa con un feixe de trapos. Estas pobres persoas, mostra da fame que se sufría na costa, cubriran de beleza esta espantosa habitación desprotexida do frío durante 3 horas, deixando constar para sempre grabacións que os estudantes investigarán e os ointes desfrutarán. Gracias.